de Estado interno entran, está en itinerario que fan que aproveitando as festividades da Pascua do ano 460 matan o rector de Dacia, chamalle rector, probablemente era unha especie de gobernador civil daquel momento, e o que fan é dar un golpe no goberno civil e empezar a mandar el Lucus Augusti e crear ali unha das capitales do Reino Suevo, pero desde dentro. Probablemente algún caería de refriega, pero non hai unha guerra que poidamos documentar, unha guerra entre aspas, non hai unha batalla que poidamos documentar, a batalla de Lucus Augusti de romanos, de galaicos romanos contra os suevos, non hai, non a coñecemos neste momento. Pese a que Idacio, como digo, non só aquí, despois fala tamén de outros episodios na zona do norte de Portugal, en Braga, en outros sitios, recordo unha que di que os suevos que son malísimos pois entran e humillan a mulleres e a homens e non sei, non sei canto, e acaba ese parágrafo acaba dicindo: non obstante, non houve derramamento de sangue. Vamos a ver, foi moi duro ou non foi moi duro, non? O sea, o propio Idacio nos quere contar, nos quere dar unha visión apocalíptica da chegada sueva, pero cando conta a verdade, dice, bueno, pero de todas formas, e Paulo Orosio nos di que os suevos cambian a rella polo arado, que é un dito bíblico que utiliza Paulo Orosio e lle aplica aos suevos, a espada pola rella do arado, non? Estamos cambiando as dúas cousas mesmo. Ben, entón, Lucus Augusti e outras cidades non entran en declive, senón que en época sueva siguen vivindo, obviamente, con todos os seus caracteres galaico-romanos. Non é só a muralla, son as estruturas urbanas, non coñecemos ninguna estrutura urbana, en Lugo que podemos dicir isto fixeron os suevos, ou isto é atribuible ao mundo xermónico, non? O que se sigue facendo é a tradición galaico-romana. A xente sigue utilizando a mesma cerámica, sigue utilizando a mesma moeda, ainda que os povos xermánicos, non só os suevos, sino tamén os visigodos e moitos outros, primeiro imitan a moeda romana e despois, bueno, empezan a cambiar un pouco, pero non demasiado, hasta finais do mundo visigótico, non, ou menos hasta pleno época, pleno reino visigótico, non hai un cambio de moeda. Moedas son claramente unha imitación da moeda romana, e así poderíamos falar prácticamente de toda a cultura material, excepto, como decía, o dos enclaves religiosos, onde lógicamente o que hai é novo, porque antes non había enclaves religiosos cristiáns no imperio romano. Outros núcleos semiurbanos, ou o que chama Pedro de Losada, aglomerados secundarios, e aí aparecen citados algúns: Iria Flavia, Avanzada, Turi, Castillós, Santiago e outra Compostela, o Bove de Santa Eulalia de Bove. Imos ver algúns exemplos disto. O que temos na pantalla é un mapa de Iria, deste lado, está tomado a obra de Pérez Losado, aglomerados secundarios, Iria Flavia, que hoxe é un barrio de Padrón, é un barrio que hoxe o vemos como secundario de Padrón, non tan esencial, porque está nun arrabal de Padrón. Realmente, Iria Flavia é a cabeza, é a orixe de Padrón. E Iria Flavia ten unha importancia fundamental en época romana en Galicia, na Galaecia. Os barcos chegaban a Iria Flavia, polo río. Hai restos de... parece que hai restos dun porto precisamente asociado a Iria Flavia. Iria Flavia era un núcleo, non como Lucus Augusti, como Braca Augusta, como Chaves, pero era un núcleo moi importante. E isto tivo a súa importancia para que ali se colocara un bispo, hasta que en Santiago se comeron as papas e levaron o bispado para Santiago con todo o que iso supuso. Pero Iria Flavia, nesta época, estamos falando do século V e VI, ou IV, V e VI, nesta época de transición, pero non lles dixen, porque suponen que xa o saben, que o ano de chegada dos suevos a Galicia colócase alrededor do 410, entre o 409 e o 411. Este ano celebraríamos o 1600 aniversario da chegada dos suevos. Se queremos celebrar efemérides, sempre encontramos algunha efeméride que celebrar. Nesa época, entre 409 e 411, se produce a chegada e a implantación dos suevos no que era a Galaecia romana.
A partir de ahí, digamos que se puede considerar reino suevo, un reino suevo, la Galicia, conviviendo con un imperio romano que oficialmente acaba en 476. O sea, hay 66 años en los que en la Galicia convive un reino suevo e, en teoría, un imperio romano que manda en Europa. Lógicamente, para los galaicos, para los del país, para la gente del país, eran más importantes los suevos que tenían cerca que el imperio romano que tenían a miles de kilómetros y que, como dirían ahora, pasaba bastante ya la periferia del imperio. Bastante. En esa época, en ese século IV, a partir del 410 y hasta el 585, finales del século VI, existe ese reino suevo. Después es sucedido por el reino visigodo. Otro mapa que tenemos a derecha, bueno, para recordar en clave la avanzada, porque hay dos puntos claves, que o Grove, San Vicente de Grove, que queda aquí, en esta zona, después veremos el núcleo de Adrovello, y a Lanzada, que queda aquí. Un clave histórico de la Lanzada, no la playa de bañarse, sino el clave histórico de la Lanzada, ¿no? Por eso retomé una publicación de Carlos Otero este mapa, porque en esa época, século III, IV, V, VI, o istmo de Lanzada, esa zona de Lanzada, debe tener una actividad impresionante. O ven zonas como Tui, este mapa de aquí, toda la zona de Tui, Covello Casco, Covello Castro, que hoxe é o núcleo vello, casco histórico de Tui, que no alto onde hoxe está a catedral, non está ali a catedral casualmente, nin caprichosamente, e a zona do núcleo romano, que como ven está un pouco longe, está separada do núcleo castrense, ¿no? A zona de San Bartolomeu de Rebordáns e todo iso. Houve a vila de, o enclave de Castillós, na zona de Pantón, en Terra de Lemos. Estou tratando de poñer exemplos de sitios moi distintos, de zonas de costa, zonas do interior. Na zona de Pantón, como digo, Terra de Lemos, en a provincia de Lugo, donde hai, eso que vemos ali, aquel núcleo, que pode ser unha mansión vial, é dicir, un sitio por onde pasaba unha vía importante, que é unha vila romana, no sentido dunha mansión romana de explotación agropecuaria importante, que despois ten a súa necrópole, ten a súa área de enterramento, e que acaba sendo un núcleo alto medieval, xa en plena Edade Media, tamén importante, ¿no? Neste sitio de Castillós, ven aí abaixo, nos aparecen, entre outras cousas, un pequeno bronce, ladrillos, un deles coa pegada dun pé, ven que é a marca dun pé, nos quedou aí o pé. Cando o barro estaba fresco nese ladrillo, alguén o pisou e quedou aí como se fora facer unha plantilla de ortopédica, tal cual. Pero o máis importante, o que me interesa resaltar, é que tamén aparece un ladrillo con aquel signo. O signo que ven ali á dereita de todo é un crismón. O crismón, saben que un símbolo cristián, un dos primeiros símbolos cristiás, outro podía ser o peixe, como que vemos aquí á esquerda? Aquelo é unha simplificación feita cun dedo sobre o barro fresco dun ladrillo deste elemento que máis comprende, coa alfa e omega, o principio e o fin, como digo, un dos primeiros símbolos cristianos. O que vemos aquí na esquerda está nun sillar, na Ponte Ribeiro, unha ponte importante de época romana en Galicia, e aquel está nun ladrillo no lugar de Castillo. Isto é moi importante porque nun enclave propiamente galaico-romano, asociado máis a un castro cercano, nos aparecen elementos cristianos. E recordo que decía do paralelismo ou do proceso case paralelo de cristianización xermanización. Tamén citaba Santiago de Compostela, aquí o teñen, con o núcleo do locus Jacobi, cando se descubre o corpo do Santiago. A zona en trama oscura é a zona que dá restos romanos, porque aí hai, ou se sabemos perfectamente, xa sabíamos en época de Chamos Alamas e de Guerra Campos, que aí hai un enclave de época romana. Despois aparece o edículo, onde despois se fai o edículo para os restos que se descubren xa en plena Edade Media, a época alto medieval,
o que sí sabemos é que aí hai un hábitat de época romana, ¿no? E cerca un hábitat castrexo, por certo. E á dereita, outro exemplo que citaba, que é Santa Eulalia de Bóveda. Un monumento a 14 km de Lugo, con esas pinturas, con esa porta, con ese arco de cerradura que algún lle pode parecer de influencia árabe, pero que é plenamente romano. Os arcos de cerradura xa os utilizaban os romanos non só en portas, sino tamén en plantas de edificios, en ábsides, por exemplo. Sendo o monumento de Santa Eulalia de Bóveda moi discutido tanto en cronoloxía, a época en que se fixo, como en función, porque servir para moitas cosas. Pois se parece claro que é un clave que se pode fundar no século, como mínimo, século III, pero que depois é reutilizado hasta a época prerrománica, hasta plena Alta Edad Media, no século X-XI, polo menos. ¿No? O que pasa é que Santa Eulalia de Bóveda sempre digo que é un monumento moi agradecido, porque calquera hipótese de teoría que se faga del, admite. Bóveda, admite. Admite calquera cousa. É un monumento moi complexo, pero o que nos interesa resaltar, ou me interesa resaltar a mí aquí, é que non é só o monumento. O monumento está nun contexto determinado, por certo, tamén nun contexto moi cerca de asentamentos castrexos. Isto realmente podía ser unha verdade ou por perogrullo, non? Cando decimos, non, é que isto queda cerca dun castro. Temos moitas veces en Galicia, cando contextualizamos arqueolóxica ou históricamente algo, no, hai que tener en conta que isto queda moi cerca do castro de... Claro, que en Galicia todo queda algo. Todo queda cerca dun castro de... Porque que temos castros en todas partes. Entón, sempre vai cargar que quede cerca dun castro de... Outra cosa é saber se hai relación ou non. Relación real ou non. Isto, moitas veces, en achados casuais de ourivería ou de moitas outras cosas, tamén se utiliza moito. No, apareceu nunha corredoira, pero a 500 metros do castro de non sei que. Obviamente, que seguramente a 500 metros dunha igrexa, porque hai parroquias en todas partes, ¿no? Pero bueno, no caso de Bóveda, efectivamente hai un contexto castrexo moi rico, moi denso, e ademais non é só o monumento, sino un corredor do monumento. Hai probas de que aquel é un enclave máis complicado, máis complexo do lugar, ¿no? Non é só un sitio que hoxe nos parece incluso apartado, ¿no? Incluso se ten xogado con isto de que Bóveda é un sitio apartado a 14 km de Lugo, onde hai que chegar despois de ir por non sei cantas pistas e non sei cantos desvíos. Bóveda estaba a un paso dunha vía romana, digamos, dunha das autopistas romanas, das vías principales. Aquí va de Lugo a Iria Flavia, precisamente. Estaba a un kilómetro escaso de Santa Eulalia de Bóveda. E as carreteras actuais non deben servir para pensar que iso era un sitio apartado. O mismo que moitas veces en Bóveda se di que é un sitio semisoterrado, un certo ambiente esotérico, misterioso, ¿no? Alí se enterrou, saben que hai unha teoría de que alí se enterrou Prisciliano, que ten moito que ver coa época que estamos falando, que teremos de pasada máis adiante, cando realmente é unha visión pues, que non é real, ¿no? Como digo, Bóveda era un sitio transitadísimo, non era bastante máis que o simple monumento que vemos hoxe e desoterrado nada, o que pasa que despois a aldea que está ao redor se elevou e elevaron a pista e elevaron as casas, entón o monumento quedou semisoterrado, non porque o monumento estivera soterrado en Alixe, non? Moitas veces os investigadores do século XX, bueno, do século XX, non sei o máis do século XX, nos obcecamos co panorama actual e non reconstruímos como deberamos a paisaxe hai 2000 anos ou hai 1500 anos. Outro tipo de asentamento que citábamos son as vilas señoriais, as grandes mansións, as grandes estancias onde aparecen os mosaicos, onde aparecen os hipocaustos, que son as habitacións quentadas por abaixo, unha especie de calefacción, habitacións con calefacción radiante, que son propias do mundo dos ricos. Primeiro, porque hai que ter moitos cartos para facer ese tipo de construcións, e segundo, porque hai que ter unhos servos que quenten, porque claro, iso non funcionaba por electricidade. Tiña que haber alguén que estivera metendo lume, facendo lume, para que o señor que estaba encima do piso estivera cómodo e quente, non?